Radio Burela, 107.7 FM. A esta hora comeza en Radio Burela, en Cuac FM da Coruña, en la Radio Piratona de Vigo, Grandes Voces do Noso Mundo. Un programa de Marco Pereira coa colaboración de Silvera Vicente de Oliveira. Cantos na maré, sons da nosa fala. Cantos na maré, son cantos e máis nada. Boa tarde, amigas e amigos. Benvidas e benvidos a esta ponte musical entre os países de raíz galega. Agora mesmo comeza o programa da música da nosa terra, a de Portugal, a brasileira ou a de calquera dos países africanos onde chegou o noso idioma. Pasen conosco esta música de hora de música e palabra. De 7 a 8 os venres, en Radio Burela, chegan as entrevistas, chega a música, chegan as grandes voces do noso mundo. Música e palabra no programa de diálogo musical entre as nosas grandes voces. Comezamos a 45ª emisión. Terras de areas, o Atlántico a bañar, os sols da nosa fala. Reciban o meu propio saúdo de Marco Pereira e tamén o de Matías Nicieza, que está aos mandos da nave, e o da nosa grande Silvera Vicente de Oliveira. Estás escoitando Radio Piratona 106.1, emitindo dende Algalá. Ben, amigas e amigos, acaba de marchar o señor Entroido. Foi como un sol que nos pasou pola porta. Nos recordámolo con alegría, con música de Ana Faya. intrudo chocalheiro. Intrudo chocalheiro, que não deixas aceitar as mocinhas ao soalheiro. Eu quero ir para o monte, eu quero ir para o monte, que no monte é que eu estou bem, que no monte
A moda do entroido. Era o título da canción de Ana Faia, a banda do Fundão, que ten no seu repertorio unha versión da nosa Carolina. Calquera día escoitaremos a versión da Carolina feita por Ana Faia. A que agora escoitamos é de Luar na Lubre, coa voz de Sara Vidal. A interpretación da Carolina, peza clásica, serviunos para recordar a etapa de Sara Vidal con Luar na Lubre. E despois desta lembranza clásica, toca agora a presentación dunha nova voz que teremos próximamente con nós e que visitará a Mariña a próxima semana. Preséntanola, Edilson. Chámase Sofía Espinheira. Acaba de gravar disco e estará presentando en Viveiro o próximo mércoles día 8 no Instituto Vilar Ponti pola mañá e no Conservatorio de Música a noite. Adiante. Xabón que flota nas alturas e non logra pisar terra firme, xira entre as nubes de cor violeta cando o sol marchou e a lúa sube e pregúntome cando parará esta viaxe que non volve, vai que ascende sen querer baixar. Pregúntome ás veces se o flotar é natural ou é se máis un modo de escapar.
Hoxe dá igual. Un café con canela ao mediodía, un cigarro máis para esfumarme, unhas raiolas de sol, quizás un toque de guitarra, unha canción. E o tempo escorrega mentre os dedos sen dicirme que pasou. Hoxe cansouse de avisar co seu tic-tac que xa marchou do seu corpo hermético de brazos de metal. Pra non esquecer escribo outra lista de cousas que facer, moito máis linda e ordenada, que a que ainda non tachei. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. Ai, a vida contemplativa, ai, burbulla de xabón, ai, a vida contemplativa, que me embruxa, que me embriaga, que me enamora, que me alboriza. Hoxe dá igual. Un paseo polo parque, unha fala, un avión, unha cometa no ceo, flores naquel balcón. E miro as estrelas cando non está Lorenzo alumando meu sillón. E a lúa xa volve encher, xa foi, pasou un mes, xa cambiou a estación e eu sigo aquí, sempre coa mesma canción. Pra non esquecer escribo outra lista de cousas que facer, moito máis linda e ordenada, que a que ainda non tachei. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. Ai, a vida contemplativa, ai, burbulla de xabón, ai, a vida contemplativa, que me embruxa, que me embriaga, que me enamora, que me alboriza. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. E repítome mañá comezarei, e mañá era hoxe non me decatei. Sofía Espinheira, a voz de Ferrol, que está abrindo paso na música galega. Na semana próxima estará no Grandes Voces. E de Ferrol saltamos a Amazonia coa grande Socorro Lira. A peza titúlase Deixa viver e defende a vida do pulmón do mundo e, polo tanto, a nosa propia vida. Teus rios, belos são teus peixes, belos são teus bichos, belo que os deixem, belos são teus filhos, lindas filhas tuas, bela és como és, carne e alma nua. Belas são tuas matas e os verdes montes, corredeiras e cascatas, belas tuas fontes. Doces são os frutos da mata ferida, que mantém ocultos mistérios da vida. Estupidez, deixa a vida continuar, deixa a mata virgem, virgem, vivo o rio, o mar, deixa a Amazônia viva, deixa respirar.
água, terra e ar, e então sangue a correr só no coração. Deixa ser meu povo, deixa eu cantar meu canto, me tira esse pranto, essa cruz de novo. Deixa eu viver em paz, deixa se é capaz de entender. Não tem rio, não tem mais peixe pra comer. Quero chão pra pisar, pra plantar o meu pé, o meu pão e colher meu irmão. Deixa eu ser, deixa-me aqui, que a floresta é minha casa. Deixa viver, deixa viver. Morgon tunakubu, morgon morozama, morgon yegunangzama, morbe rum casatola. Deixa ser meu povo, deixa eu cantar meu canto, me tira esse pranto, essa cruz de novo. Deixa eu viver em paz, deixa se é capaz de entender. Não tem rio, não tem mais peixe pra comer. Quero chão pra pisar, pra plantar o meu pé, o meu pão e colher meu irmão. Deixa eu ser, deixa-me aqui, que a floresta é minha casa. Deixa viver, deixa viver, deixa viver. Radio Burela, 107.7 FM. 7:18 minutos. Estamos listos, Marco? Estamos listos. E como estamos listos, e chegou o momento do deixe falar, Matías, ponnos a música de Yara da Silva. Deixa falarem de nós, deixa falarem, deixa falarem de nós, deixa falarem. Ben, Silvera, ponnos en antecedentes, por favor. Vale. En diversos programas das grandes voces xa temos falado da Casa das Crechas, de Santiago de Compostela. Mencionámola na conversa con Uxía e máis profundidade con Víctor Velo, un dos fundadores. Hoxe queremos dedicarlle unha entrevista monográfica por un feliz motivo. A Casa da Crencha celebra o 30º aniversario, 30 anos servindo como foro de diálogo entre as músicas do mundo. En conversa coa xornalista Rocío Castro Tarrío, coñecemos o completísimo programa de eventos que abriu no primeiro día deste mes. Rocío Castro Tarrío, boa tarde. Hola, boa tarde, como estades? Moi ben, benvida ao programa das grandes voces do noso mundo. Pues encantadísima de estar con vos. Ben, contanos, Rocío, que é para ti a Casa das Crechas? Bueno, pues eu creo que é o local de referencia da noite en Santiago e tamén da música, non? Dado que a Casa das Crechas desde o principio foi o primeiro local que acolleu música en vivo, en concreto música tradicional, e de feito por iso os tres fundadores a montaron, non? Porque eran músicos e non tiñan ningún sitio onde tocar, entón por iso se decidiron a montar un local hai 30 anos, porque agora imaginemos
os pubs da Noite Vella de Santiago, da Noite da Cidade Vella, quero dicir, como se existiran toda a vida, non? E o primeiro dese tipo de locais foi a Casa das Carechas. Eso hai que lembralo. Entón, a partir de aí, pois convertiuse nun local de referencia para os músicos da cidade e convertiuse no que hoxe en día, non? Pois un lugar para escoitar música ao vivo, música de todas as partes do mundo. É dicir, aquí non se pincha só rock and roll, o que se chama hoxe mainstream, sino que a diversidade é marca da casa, non? E a partir de aí tamén a nivel nacional, pois convertiuse nunha plataforma de lanzamento de músicos, non? Que persoas elaboraron este impresionante programa de actos? Bueno, pois Vizcaya Larios, que é o coordinador e o xerente da Casa de Escreches hoxe en día, e máis Vítor Bello, que é un dos tres fundadores, non? Que aínda continúa a frente da Casa das Crechas. Que tal está a exposición de banda deseñada? Como foi a inauguración? Pois sí, a ver, hai 2 días, o día 1 de marzo, inaugurouse unha exposición dunha banda deseñada que se fixo hai varios anos tamén por mor dun aniversario, contando esta historia, a historia da Casa das Crechas, porque a Casa das Crechas, cando era Casa de las Crechas, pois iso era xa daquela no século XIX, aparece no libro de Pere Lujín, na Casa de la Troya, como unha casa de comidas. E de feito, bueno, os actuais fundadores non sabían isto, pero desentullando, limpándose, sacando todo para facer a actual Casa das Crechas, foi descubriron un cartel que poñía Casa de las Crechas e a partir de aí empezaron a investigar, non? Pois todo isto contase neste cómic que recuperamos, é un cómic do debuxante Gonzalo Velas, e nada, eu creo que está moi ben e vale a pena só vir para verlo. Antonte, banda deseñada, e hoxe música. Que tipo de música fai la banda Morisca? Bueno, pois la banda Morisca fai música flamenco andalusí. Bueno, pois hoxe van presentar o seu segundo disco, que é Algarabía. Nada, é un disco que sacaron en Do Fol hai pouco, e son, digamos, que o grupo que está máis de moda agora pois neste tipo de música, non? Están facendo unha xira por todo o estado e nada, é a primeira vez que veñen a Galicia, o sea que agardámolos con moitas ganas, a verdade. A banda das Crechas estará na semana próxima. Nós sabemos que estiveron hai pouco polas Illas Británicas. Preséntanola, por favor. A banda das Crechas é a banda residente no local, claro, que toca casi todos os mércores, é a protagonista das famosísimas foliadas da Casa das Crechas. Bueno, é unha banda que vai cambiando de membros ao longo da historia, pero bueno, ten grandísimos músicos. O vocalista é David Salvado, e ten músicos como Quim Fariña, no? Que estivo en Berrogueto. E nada, agora veñen, é unha banda que toca fundamentalmente nas Crechas, pero logo tamén vai a festivais por todo o mundo, sobre todo fora. Estiveron agora no Celtic Connections e tiveron un éxito espectacular. Rocío, eu sinto-me moi identificada coa presentación que facedes do grupo Áureas. Fálanos delas, por favor. Auras, pois é un grupo de mulleres que van presentar o seu proxecto En Boga, que é un concerto espectáculo donde levan a escena pois unha charanga dos anos 20 formada por 5 mulleres de 4 nacionalidades diferentes, non? Entón, pois son un grupo de mulleres emigrantes e libres que se coñecen nun transatlántico e deciden formar un grupo musical. É así.
É moi divertido, xa estivo aquí outra vez, e absolutamente recomendable. O día 10 teremos música de Angola. Vestida, Maria, silêncio calada. Era a voz de Aline Frasón interpretando un poema galego, Ricardo Carballo Calero. Dentro de 15 días, unha estrela internacional, Antonio Zambullo. Ao día seguinte, parecemos que o espectáculo vai ser moi modelo Burela. Os porcoteixos son moi interculturais, músicos de procedencias diversas. Que é Tatán e Chapeu? Pois, Tatán Chapeu é o proxecto musical de Tatán Cuña, que é un veterano da música en Galicia, e do teatro tamén. El sempre mesturou ambas cousas. E nada, é un proxecto que arrancou hai máis dun ano coa colaboración de Pablo Vidal e de Uxía, e nada, publicaron un CD que conta con colaboracións con grandes músicos galegos, no? Tanto Sergio Tanus como Paino, como Isaac Palacín, pois os grupos ponteiros galegos. Entón, bueno, pois sí que é un dos concertos máis destacados, alén dos que comentaste, que son tanto de Aline Frasón como de Sambuxo, pois son os concertos máis, digamos, máis potentes, non? Os cabezas de cartel. A ver, que queremos saber máis, que aquí os nosos condutores pasaron moi por enriba do programa, pero queremos información destes artistas. Antonio Zambuxo, quen ven sendo? Pois é un músico alentexano que ten moita relación coa Casa das Crechas, porque veu aquí desde o principio, por decirlo de alguma maneira, cando non era ninguén, e agora pois xa vai ao Auditorio de Galicia e bueno, é un dos cantores de máis éxito nestes momentos en Portugal, non? Está facendo xiras mundiais. E Aline Frasón, como non, que xa é unha clásica do noso programa, que xa puxemos moitas veces e seguiremos la poñendo. Cal é a súa relación ca Casa das Crechas? Pois moita máis aínda que Antonio Zambuxo, porque Aline Frasón viviu varios anos en Santiago e tocou aquí moitas veces, tanto soa como acompañado de outros músicos. Entón, digamos que estes dos concertos tamén teñen un componente emocional, porque xa te digo, agora Sambuxo é unha estrela e cando ven a Santiago ven ao Auditorio de Galicia, que ten 1000 persoas, non? Entón vai vir a dar un concerto para 75 persoas, que son as que caben na Casa das Crechas, non? Para nós é unha honra, claro, telo aquí. E falábanos aquí a compañeira Silvera tamén dun espectáculo moi modelo Burela, porque é moi intercultural. Os porcoteixos, preséntanos un pouquiño. Bueno, pois os porcoteixos é un cuarteto de música tradicional que fan un percorrido por sons do mundo celta, non? E está formado por Paddy Duncan, o violín, Charles Macaulay, a guitarra, que un escocés que viven en Compostela, Miguel Carballido Godram e Roy Vázquez, que bueno, que é daqui de toda a vida e ten tamén moita relación coa Casa das Crechas. Así que, bueno, pues eles xa estiveron moitas veces aquí e tocando tanto de forma, bueno, como un concerto para eles, como improvisando en foliadas, quero dicir que son os porcoteixos son como da casa prácticamente. O día 25 estará Luís Pastor. Anúnciase como o retorno. Xa tiña actuado antes na Casa das Crechas? Pois sí, Luís Pastor, como sabedes, é un cantautor
moi coñecido da transición española, estivo aquí xa varias veces, e máis as últimas veces que veu acompañado do seu fillo, que a primeira vez que viña pois tiña 17 anos, e agora Pedro Pastor xa é unha estrela en si mesmo, xa é un rapaz moi coñecido, e nos vimos medrar porque o seu fillo Pedro Pastor ven case todos os anos a presentar os seus novos proxectos a Casa das Crechas desde que tiña 17, e tamén Luís é alguén con moita relación coa Casa das Crechas. O último grande concerto será o de Sumra. Fálanos deles, por favor. Pois Sumra é un trío de jazz galego, seguramente o máis internacional. De feito, agora eles ofrecen un concerto casi todos os domingos na Casa das Crechas, pero neste marzo pois non estarán só nun concerto a final de mes, porque están de xira por Centroamérica. Entón, bueno, pois son moi grandes, e son Xacobe Martínez, Lar Legido e Manuel Gutiérrez, un trío compostelán, e xa che digo, moi internacional, porque fan xiras durante todo o ano por moitos lugares do planeta. Un mes enteiro de actividades, concertos, banda deseñada, sesións de DJs, foliadas, unha maravilla de programa. Rocío, moitas grazas polo privilexio de ter conversado contigo, de verdade. Foi un placer e lamento os ataques de tos, pero collestesme nun día terrible. Nada, non pasa nada, estamos no tempo tamén. Bueno, e por suposto convidarvos a Casa das Crechas a que veñades a disfrutar do que hai, e hai algo que ainda está sin pechar, que é unha festa na rúa, pero bueno, como depende do tempo, vamos a agardar a organizala para cando estea bo día. Pois moitísimas grazas. Deixámoste coa música dunha das estrelas das cales acabamos de falar, Antonio Zambullo. O nosso amor chega sempre ao fim. Tu velhinha com teu ar ruim, e eu velhinho a sair porta fora. Mas de manhã algo estranho acontece. Tu gaiata vens da catequese, e eu gaiato a correr da escola. Mesmo evitando, tudo se repete. O encontrão, a queda e a dor no pé, que o teu sorriso sempre me consola. No nosso amor tudo continua, o primeiro beijo e a luz da lua, o casamento e o sol de janeiro. Vem a Joana, a Clara e o Martim, surge a Pitucha, a Laica e o Bobby, e uma ruga a espreitar ao espelho. Com a artrite, a hérnia e a muleta, tu confundes o nome da neta, e eu não sei onde pus o dinheiro. O nosso amor chega sempre aqui, ao instante de eu olhar para ti, com ar de cordeirinho penitente. Mas nem te lembras bem o que é que eu fiz, e eu com isto também me esqueci, mas contigo sinto-me contente. Penduro sobretudo no cabide, visto o pijama e junto-me a ti, de sorriso meigo e atrevidamente.
encosto o meu quentinho e adormecendo lá digo baixinho: eu vivia tudo novamente. Estamos escoitando Grandes Voces do Noso Mundo en Radio Burela. 7:38 minutos. Continuamos co desenvolvemento do noso programa dedicadas ás grandes voces do noso mundo. Despois de termos escoitado en directo as palabras de Rocío Castro, agora é un momento de outras palabras amigas. Palabras amigas, perdón, que temos hoxe aquí en directo no estudio. Gabriel, boa tarde, e benvido. Boa tarde, Marco. Boa tarde a todo o equipo do Grandes Voces. Hoxe, aínda co tempo non acompañe, traio-vos unha canción con aroma de verán desde o sur de Portugal. A banda alentexana Brixensuta interpreta, regra xeral, unha excelente parodia da vida estival na rexión dos obreiros e os campos de trigo, e vai dedicada, como non podía ser de outro modo, a todos aqueles que nos escoitan desde alén miño e a todos vós por me acollerdes unha vez máis convosco. Moitas grazas. Adiante entón coa música. Regra geral, isto é baril, a vidinha vai rolando, chega a lembrar o Brasil. Há musical, há tremoço e futebol, há sardinha só na brasa e tanta brasa ali ao sol. Regra geral, dá-se tão bem no país da Bela Mini e do pastel de Belém. Há Imperial, há tremoço, caracol. Não fosse o ventinho às vezes, era a terra ideal. Sou de um país bestial, onde reina a Mãe de Deus e em milagres não vai mal. Sou de um povão que samba no inverno, tem pinta de moderno e acredita no Pai Natal. Regra geral, isto é tão bom, com jeitinho a vida avança, nem que seja empurrão. Alta astral, há croquete no areal, sunset e champanhe em taça e a sol irá sem fio dental. Regra geral, dá-se tão bem, mesmo que comece torto em direita mais
subir a cuar. A radio máis diversa que las poderá topar. Aquí lo que ti queiras por a radio poderás contar. En cuac, en cuac, en cuac, en cuac, en cuac. A marcha na radio non ten rival. Se queres facer radio, vas ter que subir a cuar. 103.4. Para toda a audiencia que nos escoita a través de Quack FM e Radio Piratona, emisoras amigas, vai a música transfronteiriza Milladoira e Mafalda Arnau, reinterpretando un tema de Zeca Afonso. Veña máis 5. Mais 5, uma sentada que eu pago já. No branco tinto, se o velho estica eu fico por cá. Se tem uma pinta, dá-lhe um apito e põe-no a andar. Na espada a cinta, já creio que a rei dá canhala em mar. Não me obriguem a vir para a rua gritar. De ser mais eu bem me sei, mas há quem queira estar abaixo que eu levantei. A bucha é dura, mais dura é a razão que assustei. Só nesta rusga não há lugar para os filhos da mãe.
Soaba a música do Seca Afonso, reinterpretada por Milladoiro e Mafalda Arnau. Reteñan, por favor, o título do disco, Quinta das Lágrimas. Se non o coñecían, recorden que fomos nós quen llelo presentamos. Unha auténtica maravilla, como maravilla é tamén este tema da mozambicana Selma Uamusi, que nos recomendou na semana pasada o noso convidado Alberto Prado de Alma Latina. Adiante coa música de Mozambique. Cantaba Selma Uamusi, música mozambicana no programa dedicado ás grandes voces do noso mundo. Xa estamos na 45ª semana en antena. Estábamos en Mozambique e desde ali saltamos a Coruña. Saltamos a Coruña porque hoxe mesmo ás 10:30 da noite no Garulo Club comeza o concerto de Brais Morán coa súa banda. Madrugada. Adiante. Hay tiempo que olvidar.
Era Brais Morán, cantaba A Madrugada. Lembramos que dentro de pouco, máis de 2 horas, estará ao vivo coa súa banda no Garufa da Coruña. Amigas e amigos, chegamos ao final. E para o final reservamos a música Made en Casa das Crexas. Deixa-me poñer nun feixe, deixalo mundo antes que o mundo me deixe. Ai la la la, ai la la la, ai ai la la, ai la la la. Algún día era do teu prato mellor sopa. Agora son o veneno dos labios da tua boca. Ai la la la, ai la la la, ai ai la la. Muiñeira da Ribeira, Muiñeira Ribeira, tococha de mala gana. Ese mozo quer bailar, chama quen che parecer, a min deixame quedar. Co Lere Lelé de Kepa Xunquera con David Salvado marchamos. Moitísimas grazas por ternos acompañado nesta hora. Marchamos e marcamos o encontro para a próxima semana. Recorden, o venres día 10 de marzo teñen unha cita coas grandes voces do noso mundo e tamén con Marco Pereira, un servidor, e Silvera Vicente de Oliveira e seguramente tamén Edilson, de 7 a 8 da tarde. Recorden, o próximo venres. Beixiños. Chao. E o cantare da Coruña, e o cantare da Coruña non sei. Dalle a volta da redore,
Radio Burela, 107.7 FM.